A Pobra do Caramiñal acolleu a 7ª edición da Regata Alca, cunha competición marcada por fortes desafíos nas augas da ría. O Peperetes Nortamar, o Camping Ría de Arousa e o Fixios foron os grandes vencedores das súas categorías. A 7ª edición da Regata Alca Cruceros Orc celebrouse esta fin de semana na Pobra do Caramiñal, onde os ventos e as condicións de mar fixeron desta proba unha verdadeira xornada de resistencia. A pesar de comezar cun retraso dunha hora debido á falta de vento, finalmente a flota tomou a saída dende o faro de Estreira, completando un trazado espectacular pola ría. Na categoría Orc A, o Peperetes Nortamar, patroneado por José Millán, demostrou a súa superioridade ao longo de todo o percorrido, cruzando a meta na Pobra como vencedor por diante do Chispetren. Mentres, na categoría Orc B, o Camping Ría de Arousa de José Manuel Pombar foi imbatible, dende o inicio até a chegada na mesma localidade. Por último, na clase C, o Fixios de Miguel Pérez destacou cunha vantaxe ampla, chegando cun tempo imbatible que fixo que se alzase coa victoria. A regata foi unha demostración de destreza náutica e resistencia nas augas pobrenses na que destacou a expectación e emoción tanto no mar como na meta.